Este sitio que visitamos hoxe, bueno, eu estuvera fai xa uns anos aquí e, bueno, o castelo estaba nun estado ruinoso, aparte empezaban os traballos de rehabilitación e de mellora, e estaba tamén rodeado de andamios, e daquela, pois, pouco puden facer, e agora, tempo despois, pois, volvemos e encontrámonos con esta rehabilitación, este traballo moi ben feito, con paneles informativos que falan da historia de Moeche e da comarca. Ten moi boa pinta, E, lógicamente, tamén, as obras do castelo. Estamos ahora no patio central, veredes? Aí o temos. Chamou a atención o foso defensivo que ten na entrada. Logo, cando veñades xa, porque tendedes que acercarvos a velo, os que non estuveron, e os que estuveron fai anos, como foi o meu caso, pois volver de novo a visitalo. Entón, chamou moitísima atención mira, as visitas tamén poden acceder á parte alta da muralla, por lá se ve a unha persona e unha sala tamén con unha proyección de vídeo moi interesante tamén. Entonces, veremos. E xa vos digo, o sitio realmente quedou ben. Fíjeme incluso que nas obras de mellora do castelo quedou moi diferenciado o que era a parte, o que se conservaba e o que foi añadido un pouco para poder sujetar a estrutura, non? Entonces, iso é interesante porque a veces o que chega pode diferenciar o que era da época e o que é logo, por decir de alguma maneira, unha fotocopia en pedra do que podía ser, non? Lle choca moito este tipo de reconstruccións a xentes, pero eu creo que é moi interesante, porque unha cousa é o que era e outra cousa é o que haya inventado o equipo que a reconstrueu, non? Bueno, xo veredes, sitio recomendable, e a mí me alegrou velo como quedou de ben esta obra. Logo xa pondremos máis fotos e contaremos un pouco do que é o castelo. Veña, ata loguinho entón.